Cerqueiros españois e portugueses alíanse para conseguir máis toneladas de sardiña. Sobre este tema falou o presidente de Acerga, José Blanco, que indicou que o vindeiro día 19 haberá unha reunión entre cerqueiros dos dous países para intentar aumentar a cota en 5.000 ou 6.000 toneladas máis. Os cerqueiros españois e lusos buscan que se aumente a cota na sardiña. O presidente da Asociación de Armadores do Cerco de Galicia, José Blanco, sinalou que o obxectivo na vindeira reunión entre ambos o día 19 é conseguir que se aumente a cota en 5.000 ou 6.000 toneladas. Como aumentou bastante a biomasa da sardiña, pois agora temos o día 19 en Portugal, alá en Aveiro, temos unha reunión, Cantábrica e Noroeste, vamos estar todos ali, a máis posiblemente este alguén do goberno español, a máis portugués, porque queremos que se nos aumente ou con respecto á biomasa que aumentou, que se nos aumenta a cota de sardiña, polo menos poder facer algo de sardiña. E esperemos que leven un bo informe a Bruselas, e polos números que nos que se votou no informe que se fixo, pois debían de polo menos unhas 5 ou 6 mil toneladas máis. Por outra banda, salientou que a biomasa aumentou de maneira considerable, alrededor dun 75%, algo esencial para que se lles permita aumentar o número de capturas. A biomasa aumentou bastante, entonces con respecto a ese aumento da biomasa, que cando se foi que se fixo o plan este do Cantábrico Noroeste da sardiña, do plan da sardiña, pois xa foi un dos temas que se falou, foi que cando vai aumentando a biomasa, que xa aumentarán con respecto a biomasa as toneladas que xa tocan a maiores. E, bueno, pois saber o que pasa aí, os portugueses están tamén os homens moi interesados en que se aumente iso que nos toca, e esperemos que os gobiernos, tanto o español como o portugués, que traballen en Bruselas duramente para que nos den ese aumento. Asegura que as posibilidades para aumentar as capturas e chegar a un acordo na vindeira reunión son altas.